Ola, son Anxo Blas, o pai desta criatura. Quería felicitar a miña nai, que aparte de quererla moitísimo, pois é responsable de que eu me dedicara á música, porque cando era cativo na feira de Vilar do Barrio eu vin colgada unha guitarra de plástico e ela díxome a mellor resposta que me podía dar: en vez de comprarte unha de xoguete, por que non te compras unha de verdade? E así ocorreu todo. Moitísimas gracias a todos e un bico moi forte para ti. Para os amigos de Ozoco en Carballiño, este o meu novo disco Xograr, e vamos a aproveitar este vídeo para mandar un bico a todas as nais, e eu especialmente quero felicitar a miña, a que estou desexando ver e abrazar. Un bico grande, mamá. Hola amigos, son Xoán Egurí. Ven aí un día moi fermoso, o día da nai. Se tedes pensado facerdes un agasallo musical, por favor, non vos esquezades dos grandes artistas que temos na nosa terra en todos os estilos musicais. Biquiños e pasade o ben. Ola, son Alexandre de Formar Quartet e que mellor para este día da nai que agasallar música feita en Galicia. Compañeiras e compañeiros, son Fran do Grupo Fiandola e queríamos recomendar o noso disco Cordame, que saiu precisamente hai un ano, para agasallar no Día da Nai, ese día tan especial, que queremos dedicar ademais a todas as matriarcas deste país que tanto fixeron por nós, e fan, e siguen facendo.